Vale, transmitiendo solo el audio. Vale, perfecto. Vou mirar agora que este en YouTube digo cho canal. No, vai en YouTube. Así si Dios quere, claro. Vale, a ver como é nova. Strike. A ver. Zeus, que tes? Sí, esos son GT3. Ah, no. Non me dixe transmitir porque transmitir. Sí, sí, nada. Sí, no, é que eu estuve mirando na aplicación, pero na aplicación ainda, a ver. Ah, pois sí, na aplicación sí que che vale, Samu. Sí, sí, descarga todo o móvil porque xa está. Sí, no, no. Sí, sí, iso seguro, iso seguro. Iso seguro, pero sabes para que non, pero sabes para que non sirve? Porque si un de calquera, bueno, incluso como estamos xogando nós o Papu, quen sea, comparte a pantalla aquí no móvil entrar no grupo e como estés no grupo que está compartindo, deixache. Son... Sí, non empezou a carreira, a carreira ainda empeza en 5 minutos. Isto son as voltas de quentamento estas que hai que dar. Non che sale na... Porque a meu vou de iPhone. Claro, igual che sale da tenda de iPhone, non che sale... Eu si, o Dami ten outro máster. O Mante, o Mante. O Dami montou un bo. Si, porque tamén cambiache os pedales, tío, non? Claro, no, porque o peor do G29 son os... Bueno, o volante tamén, pero os pedales sobre todo. Porque os outros van por imáns. Si, porque quitoulle a piña que trae. Xusto. Tráeme Red Bull, cabrón. Si, eu mirei, eu creo, en persona. Aparte, está guapo. Por iso, entón, uns que xogaban no Call of Duty compraron a Play 5 fai pouco, porque sabían que iba a acabar o tema.
Xa, sí, no, iso é verdad. Xusto. O tal de xusto, financiala e píala co GTA, loco. Ah, non apagues de golpe a tocateja, senón me cago en Dios. En calquera, hasta no game, en todas che financian ahora, eh. Pola pagar en 12 meses, máis pagas a suscripción e quedache como se fora un alquiler calquera de calquera aparato. Sí, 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 a ver, non vexas máis que ao final vale o que vale que tampouco che poden cobrar o doble, vai. Está subindo, pero está en 500, 550 ou 500. Sube baixa, Oiche, Samu, antes de que salga o GTA, porque como decís o GTA, igual sí que aí reventa. No, xa. Iso sí, iso sí. Eu polo puto GTA que sí que vai molar. E bueno, Call of Duty, claro. Sí, ó. Ou eu igual, socio. A mí xa mandaron este 2 días de noite, polo menos hoxe xa teño un día en condicións. Mm, mm. De tarde, 2 días. Mm. Mañá de tarde, pasar de tarde, polo menos, por un lado, é un pouco mellor, aparte pola tarde traballan menos cousas. Sei que o sábado vou estar eu solo. Vou estar eu solo traballo unha cousa, malo será. Despois dos sábados que teño tido e os domingos a tope, me cago en Dios, xa era hora. Escondíanse. Aquí tamén fan un par de algúns deses que andan finos. Aquí, sobre todo, mecánicos de Jalpón, mentre desconectan o sistema de seguridade, cada un desconecta un cable distinto, entón tens que saber cal é. Logo logo non se acordan de colocalo. Sí, tío, me cago en su puta madre. Quítanlle todo, os sensores de portal, sensores de proximidade, entón non che frena nunca, sabes? Si non, cada vez que te acerques a calquera cousa que pese un bulto xa che frena. Pero hostia, logo que yo conecte, me cago en Dios. Ojo. Flipa, esta semana romperon 2 carretillas de 50 toneladas, As máis grandes. Flipas, colleu, non sei como fixeron, dúbelle quedar a carretilla medio no aire e apoiou na roda, non apoiou, sabes, como na mesma dirección aquí iba, senón que quedou como en forma de T. E co peso partiu o eje, chal, partiu a copela que leva ali agarrando na merda esa. Leva como un brazo de dirección todo de ferro fundido, partido e rachao. E logo foi un inteligente, colleu outra carretilla para coller esa que estaba reventada e como colleu a carretilla esa pesaba máis que a outra, rompeulle a roda tamén. O mismo problema. Voulle mandar as fotos, aí me vas flipar. Ese foi un superhéroe, tío. Ese botaron ao 100% xa, si. Xa estuvera ali xa o botaron porque era un bastante amadeo, pero si, era un rompetudo de carallo. Xa daquela xa botaron por iso, tío. Mama.
Querían reformar a parte de arriba e darlle rápido e chalé. Que animalada. Pero a cara que lle quedou quedar outro retrasado, collendo a carretilla con outra carretilla, romper a mesma peza. E era jefe, que onde parecía que lle pasou foi un jefe, foi de fino. Puxo as rodas como unha T en dirección contraria do volante. Buen días. Sí, o bo que non é como un coche que cae a roda e toca o chasis, aí parece que ainda se mantén en equilibrio. Pero iso debe ser duro, tío, iso ten que ter un... Xa tiña que ter unha fisura como un 8. Son a hostia. Este sí que non se quita ni Dios, eh. A outra ganache ao final, Dami. Sí, non? Home. Xa me... A nada, sí, xa te mirei. Este moito mellor, a un segundo e medio. Non creo. Tú crees? Va sobrado, eh. Xa está, na... No, no, no. E ao final, que che pasou? Saltou xa luz onte ou que entón? Subida de tensión ou que? Ou hostia. Ah, tuvo que ser a carallo da zona esa entón. Un corte aí, puntual. Sí, sí, sí. No, aquí, porque aquí a mí na casa pásame cada 2 por 3 que polo tema do termo, que salta como nada, se conecta calquer cousa que non andes fino. Sí, sí, foi fora. Sí. Sí, tú tranqui. Ahora cando acabe este xa vamos poucas luces, así que... Claro, eu teño máis que nada porque se me salen xogos en oferta ou que sei, queres agregar a alguén, sí, todo, sale todo aí. Queres agregar a calquera, xusto, é porque vale. Sí, é unha puta merda, tío. A min pasa o mismo. Sí, estarás de puta madre, Dani. Entre algodones, eh. Home, eu penso que sí, ningún che recorta nada. Sí, tela ti, tío. 201 volta rápida. Non che quito nin Dios. Ao pasar todo, claro, claro, claro. Pero non creo que che recorte, non tiveron huevos hasta agora. Claro, están aí en pelotas, tres. Aparte ao revés, estás comendo ti en cada sector, eh. E que así cando che pagan, ben. Primeiro, volta rápida. Obvio, que pasada, tío. Hola, mi. Sí, sí, sí. É que de feito ganaría las tres, se non fora xogo sucio. Pero podíase volver transparente, porque o que fixo unha trazada fea foi el. Ou iso tamén non o entendo, non? Pero é mellor. No, sigue rompendo, eh. Eu creo que llevar mandar un tempo mellor que xa estás tendo.
Si quitas xa 3 segundos e medio. Así mola. Qué bueno, tío. Aí va a recortar bastante, eh. Sí, baixaches o tempo, eh. É igual. Xa non se interesa apretar máis. Non te vas a xogar. Aparte, o que iba segundo xa deu por. Sí, sí, porque o que iba segundo antes abandonou. Quedou o terceiro, como que dice, de segunda hora. Aí estamos. Sí, non, porque os de España, os masculinos, menos partido, cho. Sí, que eu creo que apuntou a córner, macho, en felle para dentro como Dios. Foi tragada total, sí. Sí, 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 pero me cago en Dios, foi o medio, tío, foi o único tiro que lle tuveron, eh. Así de simple, sí. Pero é normal, a xente de Riazor marchaba porque dicía, hostia, pagamos unha entrada, tío. Sí, pero pagas unha entrada e miras os terceiros. Que miras, hasta meteron a dos do Celta no campo, tú. Sí, sí. No, está claro polo que o fixo, pero claro, o espectador xa dixo, buf, quita, quita. Hasta foi, home, é que xa levaban tempo sin ir a Coruña a facelo, pero aquí en Vigo, por exemplo, non o fan nunca. Claro, claro. Fixeron onte na tele, pero facía non sei cantos tempos. De feito, onte, na primeira, é o partido en gallego. Ah, mijo. Pois, pois iso sí que é raro, meu amigo. Algo pasaría. Ganao, ganou, chaval. Moi fácil, eh? Esta fácil. 1000 veces. Tens que atopala e mandárnosla.